O Chantada Atlético venceu na casa ao Santa Comba nun gran partido no que a renda foi dun 1-0, pero puido ter sido máis. Foi o mellor partido que xogamos para min da temporada. Tamén é certo que hai que eloxear a actuación do cancerbeiro visitante, por todos coñecido, José Ángel, que, portero de gran nivel que se ve un pouco así na segunda regional. Pero, xa che digo, un partido perfecto prácticamente. A primeira parte non nos crearon apenas ocasións, tivemos o dominio do balón, movemos o adversario como quixemos. E despois na segunda parte, demos conseguido un goliño aí antes do descanso, e pois xa na segunda parte pois eles empezaron a xogar dunha forma, a verdade, bastante lamentable de dicilo, pero agresiva, non que o fútbol fora agresivo, senón a metodoloxía que utilizaban, patadas en balón, codazos, eso é algo denunciable, basicamente, porque estamos en segunda regional, nadie vive deste, o día seguinte a xente ten que ir traballar. Pero, nós mantivemos a calma, non nos conseguiron levar ao seu terreo como eles quixeron, e o resultado mantivemos na casa. Tanto no primeiro como no segundo tempo houve ocasións varias que ben puideron ter mudado os números. Tivemos unha ocasión de Saúl na primeira parte que sacou moi ben o porteiro, despois na segunda, se mal non recordo, a saída dun córner cubano, que tamén rexeitou moi ben o porteiro. Era algunha máis que se me escapará por aí, pero xa che digo, hai que hoxe sacarse o sombreiro cos rapaces, estuveron moi concentrados todo o partido, moi correctos, e a verdade, deu gusto. Así que 3 puntiños que vos colocan onde con respecto aos vosos obxectivos? Pois estamos, creo que quintos, se mal non recordo, na táboa con 19 puntos, pero xa che digo, faltanos tamén un partido por xogar, por finalizar, o do Portomarín, que foi a situación un tanto graciosa, lesionou o árbitro e quedan uns 22 minutos por disputar aínda, que non sabemos cando será a data, pero nos imos ter que desplazar igual a Portomarín. Ese partido vamos gañando 3-4, co cual, son puntos que contas con eles e non contas con eles, nunca se sabe o que pode pasar en 22 minutos, pero zona tranquila, queda moita liga e hai que seguir. Pero estades máis ou menos onde queríades ou as aspiracións son maiores? Xa nós desde o corpo técnico pois o que intentábamos era facer un conxunto cunha base sólida para facer medrar o equipo. Esa casualidade de que os rapaces, teñen calidade, entréganse, veñen a entrenar, hai que estar agradecidos con eles por eso. É certo que a posición na que estamos, pois, pode ser a nosa posición, incluso unha máis ou que sexa. Pasa que esta liga, xa che digo, moi apretada, creo que quitando os 4 últimos clasificados e sacando o Chantada B e o Ural, que están un pelín escapados, o resto estamos nun pañuelo de 5 puntos metido. Este domingo xogan en Lugo fronte á Milagrosa. Víano como un rival a batir, pero a clasificación di outra cousa. Campo difícil para despregar o xogo. Hai que ir ali, a dalo todo e esperar ter unha alegría para casa.